Ahora tiene un guay que esquiva mucho calor. Le falta. Bueno, queridos e queridas romeiras e romeiros, quero invitar ao palco aos alumnos de sexto, antes de que se vaya ninguén, porque creo que queremos contar algo. De acordo? De sexto. Queremos agradecer todo o esforzo e a paciencia que tiveron os profesores connosco, por todas as horas que aguantásedes con as nosas peleas, discusións e gritos. Por todas as veces que pensamos que o mellor estará no futuro, por todas as veces que pensaremos que o mellor terá no pasado, damos grazas aos nosos profesores. José Manuel Ponte, que nos deches galego. Aprendemos e estudamos moito para os exámenes de teoría. Agradecemos todos os momentos que nos vimos por calquera tontería. José Manuel Rego, o noso querido editor, que nos dividías os temas para estudar menos e os vales aos regalos que nos dabas por aprobar. Irma, que xogábamos contigo, as túas cancións, os teus exámenes con libro, cando pasábamos moi ben lendo contos na biblioteca. Profesor de inglés, os teus castigos, verbos en pasado, que se nos facían eternos, e os chistes e troleos. Thank you, you are a great boy. Luís, por deixarnos acudir á aula de informática, os días de choiva, e arreglarnos os ordenadores cando os rompíamos. Luís, estilos. Os profesores de infantil e primaria, aínda que algúns marcharan, seguimos tendos no corazón. E a Chela, a nosa anterior profesora de ximnasia, que nos gustaba moito cando nos daba voltas no aire e nos tiraba das orellas cando era o noso cumpleaños. Alba, actual profesora de PT, aínda que estivemos pouco tempo contigo, e échanos moi ben, e botamos unhas risas contigo.
Rebeca e Luís, os cociñeiros, gracias pola vosa comida excelente e o churrasco e as patacas fritas. Queremos darlle as grazas a todos e que sepan que, aínda que marchemos, seguiremos téndoos no corazón. Un poco activo.